Chámome Miriam, teño 32 anos, nacín no ano 94, aquí en Corme, e sigo vivindo aquí en Corme. Cando penso na igualdade, non podo pensar nela sin pensar primeiro na desigualdade. É moi importante recordar e saber todo o que polo que pasaron as miñas anteriores, miña nai, miña avoa, e todas as que loitaron por ter o que temos nós hoxe agora. E tamén, por suposto, reconocer que temos uns dereitos que para elas eran impensables. Eu, cando tiña 18 anos, puden votar, puden facer a miña conta bancaria, non necesitei o permiso nin a firma do meu pai, nin moito menos do meu hipotético marido. Uso isto como exemplo porque vexo que ahora a xuventude, eu teño 32 anos, escuito comentarios de xente con 20 e pico, cunha tendencia política quizáis máis cara, unhas ideas máis, para mí, inconcebibles, que din frases como que con Franco se vivía mellor. Non, con Franco non se vivía mellor, e moito menos nós, as mulleres. Creo que recordar feitos como este, a facer hincapé, son moi importantes xa que estamos abocados a repetir a historia, e eu negome a que neste caso sexa así, ou polo menos intentalo. Personalmente, xa vos digo, nací no 94, son moi nova. Lóxicamente non vivín a desigualdade que viviu a miña nai, nin falta que fai. Pero sí que é certo que, incluso tendo parexa, incluso tendo dereito de escoller a miña parexa, na convivencia, ou polo menos nos que escollín eu, sempre hai esa dualidade de, no reparto de tarefas, que está moi ben, pero para repartilas hai que saber como facelas. Entón, eu vime nesa vicisitude de ser noiva, o sea, ser moza, pero tamén ser mestra e ter que ensinarlle ás miñas parexas a desempeñar esas labores. Eu vexo a desigualdade en cada paso que din. E, sobre todo, dende que desenvolvín a miña enfermedade, eu vivo cunha enfermedade crónica, que é a artritis, unha artritis moi violenta, que me fai estar en silla de rodas. Entón, podesvos imaginar que levo moitos procesos médicos ás miñas costas. A necesidade urxente de que se comece xa imos tarde, de que se comece a entender a medicina desde un punto de vista igualitario, polo tanto feminista, é urxente. Porque, como sabemos, tanto dende os estudos hasta a prescripción médica de fármacos, sigue estando hoxe en día pensada para a figura do home. Iso fainos que as mulleres que sufrimos calquer tipo de enfermedade estemos mal diagnosticadas, tardemos máis tempo en curar e suframos aínda máis, como se non fora suficiente o que sufrimos hasta ahora. Entón, ese aspecto a min atravésame, non podo non mencionalo. Tamén é verdad que vexo o cambio. Vexo como as miñas amigas que xa teñen bebés xa educan a un neno, unha nena, de forma moito máis igualitaria. Pero preocúpame esta xuventude da que vos falaba antes, que, xorde desta maneira que me impresiona, olvidando de onde viñemos e por que estamos hoxe onde estamos. Entonces, oxalá poder falar con máis esperanza, oxalá contar unha historia do meu presente moito máis equitativa e igualitaria, pero a realidade é que non, que queda moito por loitar, e, como se di aquí na miña zona, non vale parar. Como vos falaba ao principio, non podo falar de igualdade sen falar de desigualdade, e foi un tema no que levo pensando moitos anos, e, polo tanto, tamén lendo. Temos clarísimo, polos escritos que conservamos hoxe en día, que esta desigualdade comezou casi con toda claridade na antiga Grecia. Falamos de fai máis de 2026 anos. Naquel momento, filósofos como Aristóteles, se tedes o interés de ler o que pensaban, consideraban que a muller era un ser sin alma, sin intelixencia, e incluso o encadraban como un ser maligno. Podería falar máis del, pero creo que non é necesario. Naquel momento, na cuna da democracia, as mulleres e as nenas non é que non tivesen ningún tipo de dereito, non podían votar, non tiñan voz, e que incluso as nenas non tiñan dereito a ter nome propio. O seu nome propio só se pronunciaba de portas para dentro da súa casa. O nome que podían pronunciar de portas para fora era o nome do apelido do pai. E esas nenas que sobrevivían, porque os pais, se o bebé nacía nena, tiñan o dereito, un cupo de días, para decidir se abandonaban no monte e deixaban a súa sorte, polo tanto, morría, ou se quedaban con ela e a deixaban vivir. Por suposto, sabedes que dependendo do estamento social no que
no que nacese esa nena sería moi diferente. Pero sabedes que se nacía no estamento social máis baixo, a única salida que lle quedaba a esa nena era pois, o que lle chaman a profesión máis antigua do mundo. Feito do que tamén estou en contra, porque claramente a prostitución non é a profesión máis antigua do mundo. No caso de que sexa unha, claramente é a de matrona. Podería falarvos da influencia do Imperio Romano, da influencia da religión cristiana, pero iso xa sabedes, creo que temos todos máis ou menos claro como nos influía hasta hoxe. Eu que non entendo é como, tendo toda esta información e sabendo todo o que tuveron que loitar tantas mulleres que morreron literalmente para que teñamos o pouco que temos, como podemos permitir que se nos quite o pouco que conseguimos, porque non é suficiente. Non é normal que eu tiña que esperar a que a miña amiga me mande unha mensaxe cando chega a casa de noite. Non é normal que sigamos salindo con medo fora da casa. Non é normal, pero é a normalidade na que vivimos.